errekari. Xorieri mintzo zen xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zaukaten. Etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, etzakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zaukaten. Etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, zeruko seinaletan ta jenden bihotzetan. Etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, etzakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen, xoro batentzat zaukaten. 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 Empecei a listaxe despois do seu primeiro intento. Unha listaxe das cousas extraordinarias deste mundo, todas e cada unha das cousas polas que paga a pena vivir. 1, Oceanos. 2, As guerras de globos de agua. 3, Que che deixen quedar ben na tele cando xa pasou a hora de ir a casa. boísimo, 4, A zona amarela. 5, As cousas con rayas. 6, As montañas rusas. 7, A xente que tropeza. a xente que tropeza. Todas e cada unha das cousas que con 7 anos pensaba que eran xeniais, aínda que miña nai non estivese necesariamente de acordo. Empecei a listaxe o 9 de novembro de 1987. Viñéranme buscar tarde ao cole e leváronme ao hospital, que é onde estaba a miña nai. Ata aquel día, a miña única experiencia coa morte fora do meu can, Sherlock Bones. Sherlock Bones era maior que a min e constituía unha parte fundamental da miña existencia. El, bueno, estaba moi enfermo, así que un día a veterinaria veu a casa e dormiu. Importaríache se che pido que fagas de veterinaria? No, mira, tú tienes una. No, ahí se ¿De veterinaria? Vale, de veterinario tamén me vale. Un aplauso. Alguén tería un abrigo ou algo que lle sobre que me poida deixar? Ese, perfecto. Grazas. Moi ben. Así que ti vas ser o veterinario. Sí. E son eu cando tiña 7 anos. E este de aquí é Sherlock Holmes. Coñézote porque és un dos pais do colexio e teñoche visto recoller a túa filla. Entón, ti dis algunha cousa agarimosa e reconfortante como estás a facer o correcto, non te estás a precipitar. ¿Qué? Estás a facer o correcto, non te estás a precipitar. Estás a facer o correcto, non debes de... Non te estás a Non te precipitar. estás a precipitar.
E eu non teño nin idea do que queres dicir iso, porque só teño 7 anos, aínda non coñezo o concepto de irreversibilidade nin o de eternidade, pero vese claramente que és un bo home, así que confío en ti. Alguén ten por aí un lápiz ou un boli? Vale. Una tijera aquí. Bueno, A ver, espera. se non hai un boli por aí... Mano la llave. No. Aquí. Perfecto. Pois este boli vai ser a siringa. E dentro da siringa hai un anestésico chamado pentobarbital. Esta dose é suficiente para deixar o can inconsciente, debilitar os seus sistemas circulatorio e respiratorio e dormilo para sempre. Así que, cando esteas listo, quero que te achegues e lle inxectes a siringa na cosa. Non, para, na cosa, na parte alta. Vale, espera, paremos un momento. Estás a facer moi ben, tranquilo. Realmente estou sorprendido de que non sexas veterinario. Quizás no futuro deberías dedicarte a él. Vale, só un pequeno apuntamento, e isto vai para o público, Hai unha regra sacra cando lle aplicas a eutanasia a un can dun neno pequeno. E que realmente non deberíamos rirnos mentre o facemos. Xa sabedes, cambia totalmente o ton da situación. A eutanasia deixa de ser un acto de bondade se nos divertimos con ela. Volve ao teu sitio. Isto é importante, así que imos facelo ben. Respira e cando esteas preparado repetimos. Moi ben, perfecto. Podes lle acariñar a cabeciña? Gracias. Alguén que leve reloxo pode avisarme cando pasen 30 segundos? Alguén? Bueno. Sostiven a Sherlock Holmes, o que coñecía de toda a vida e que constituía unha parte fundamental da miña existencia. Sostíveno mentre se esmorecía e pensei no seu cheiro no meu cuarto, nos seus xoguetes na cociña, no seu saco de comida recentemente aberto, na súa camiña baixo as escaleiras, en todas aquelas cousas que agora xa podíamos tirar. E fíxose máis lixeiro, ou máis pesado, non estou seguro, pero diferente. E esta fora a miña única experiencia con morte. Alguén querido converténdose nun obxecto e índose para sempre. Un aplauso. Así que é 9 de novembro de 1987. É tarde e está a anoitecer. Os demais nenos hai tempo que marcharon para casa grandes. A cotío e mamá a quen ven buscar na escola, é sempre puntual. A cotío sento na parte de atrás do coche, porque son un neno de 7 anos e o deixo todo pegañento. Pero desta volta veu papá. E xa é tarde, e está a facerse noite. Perdoa, poderías facer de meu pai? É que realmente te pareces moito. Non vas ter que facer prácticamente nada, só tes que sentar aquí, nesta cadeira. Ai. Moitas gracias. Un aplauso. Meu pai chegou en coche, miroume. E eu mirei no a él. Cando pasa algo malo na túa vida, o teu corpo é capaz de sentilo antes de que o teu cerebro saiba o que está a ocorrer. É como un mecanismo de supervivencia. As hormonas da tensión, o cortisol e a adrenalina asolagan o teu sistema. É como se unha comporta se acabase de abrir baixo os teus pés. Loitar, fuxir ou quedar tan quieto como poidas. E isto é o que está a acontecer aquí, e os dous sabemos. Quedei tan quieto como puide, mirando o meu pai. Finalmente subí no coche. Papá tiña radio posta e estivera fumando coa xanela baixada. Moi ben, agora para esta escena eu vou facer de meu pai e ti farás de min cando tiña 7 anos. Non te preocupes, non vas ter que facer prácticamente nada. Só debes responder con por qué a absolutamente todo o que che diga, vale? Imos facer unha proba. Por qué? Porque estás na idade do por qué. Pon o cinto.
No, suspenso. Que teñas que dicir a todo? Por qué? Entón, repetimos, a ver. Pon o cinto. Por qué? Porque ir en coche pode ser perigoso. E por qué? Porque ás veces os outros condutores non prestan atención. Por qué? Porque hai unha chea de cousas nas que pensar cando és adulto. Por qué? Porque tes que ocuparte de pagar facturas, do traballo, de coidar dos amigos, e nunca hai tempo suficiente para facelo todo. E por qué? Porque o día só ten 24 horas. E por qué? A ver, porque é o que tarda a Terra en dar unha volta sobre si mesma. E por qué? Non o sei, E por qué non? porque non o sei todo. E por qué? Porque iso é imposible. E por qué? Porque se puidésemos sabelo todo, a vida sería inaturable. E por qué? Porque entón non habería misterios, conversas, nin descubertas, nada sería novo e non nos faría falta utilizar a imaginación, e é a imaginación a que fai que a vida se saturable. E por qué? Porque para vivir o presente temos que ser quen de imaginar un futuro mellor que o pasado. E por qué? Porque iso é o que é a esperanza, sen esperanza non poderíamos vivir. E por qué? Podes por o cinto punto. E por qué? Porque imos ao hospital. E por qué? Porque a túa nai está ali. E por qué? Porque se fixo dano a si mesma. E por qué? Porque está tristeira. E por qué? Non o sei. E por qué? Xuroche que non o sei. E por qué? Pon o cinto. E por qué? Porque a túa nai está no hospital. E por qué? Porque non atopa nada polo que pague a pena vivir. E por qué? Polo menos, así é como me gusta lembrarlo. Pero en realidade quedamos os dous sentados en silencio. E o único que meu pai dixo foi: a túa nai fixo unha estupidez. Eu non tiña nin idea do que quería dicir aquilo. Moitas grazas. Un aplauso. Xa no hospital, a miña nai viume e dixo: el non. Así que tiven que quedar sentado no corredor a beira dunha parella de persoas xa maiores. Hola, que me regalaron un bombón. Está, grazas. Non sei cando foi o momento exacto no que tive na idea de facer a listaxe, pero foi ali, con aquela parella onde empecé a escribir. 1, Oceanos. 2, Las guerras de globos de agua. 3, Que tenéis que quedar vendo a tele cando xa pasou, agora ni a cama. 4, Agora madre. 5, As cousas con rayas. 6, Las montañas rusas. 7, Así de que toque. 8, os bombóns. Papá estivo con mamá durante unha eternidade. E cando finalmente saiu, seguino polo corredor. Seguino ata sair do hospital. Seguino ata o aparcadoiro, seguino ata o coche, seguino pola autoestrada, seguino para cruzar a porta de casa, seguino polo corredor de casa, seguino escaleiras arriba e ata que chegou ao seu estudio. Ali pechou a porta e, por tanto, xa non o puiden seguir máis. Agardei para ver que música puña. Coñecía as normas. Se cantaba unha muller, quería dicir que podía entrar. Awake and I find you asleep in the deep of my heart. Se soaba a típica canción que podes cantar e bailar, tamén podía entrar, pero corría o risco de que me abrazase e me fixese xirar na súa cadeira como un tolo. Se ninguén cantaba, quería dicir que papá estaba a traballar, e por tanto tamén podería entrar, pero sen facer ruído.
Se soaba como se todos os instrumentos estivesen a caer polas escaleiras. Bueno, quería dicir que era mellor deixalo só. Así que, diante da porta do seu estudio, agardei a ver que puña. Baixei a cociña e fixen a cea para min. Un sándwich de xamón e mayonesa, pero sen xamón. Sentei diante da tele e seguín coa listaxe. Ocorreuseme que a listaxe non tiña que seguir ningunha orde. Era imposible dicir, por exemplo, que Son Goku era obxectivamente mellor que os espaguetes boloñesa. 23. Son Goku. 24. Espaguetis a boloñesa. 25. Levaron acá. Estiven a escribir ata tarde e quedei dormido no sofá. Papá había supor que estaba no meu cuarto. Mamá, bueno, non volveu a casa en toda a semana. Mentres non estaba, tiven que falar coa psicóloga do colexio, Dona Emilia, que en realidade era do cole dos maiores. Dona Emilia era unha muller maravillosa. Era boa persoa, agarimosa e cálida. Vouche pedir que fagas de Dona Emilia, se pode ser, e non vai facer falta nin que te movas do teu sitio. O que ela faría, a ver, xa sei que vai soar raro hoxe en día, pero pensade que estamos nos 80, que naquel momento lle funcionaba bastante ben. O que ela faría sería quitar o zapato e o calcetín, se non te apetece facelo, xa che deixo un calcetín, que non te preocupes que está lavado. Aí. Entón, poría o na man e falaría a través do seu can calcetín, o que bautizaría con nome de... Como lle chamabas o teu can calcetín? Ah, claro, Leire, o nome perfecto para un can calcetín. Pois o que Leire faría sería facer preguntas do tipo: como te sentes hoxe? Estou moi ben, Leire, grazas, e ti? Ben, Es increíble, de que raza es? o dejo. Oh, eu tiña un can que se chamaba Sherlock Holmes e era un cruzamento de Border Collie e Doberman, porque un Border Collie e unha Doberman eran veciños, vivían na nosa rúa e nos chamaban unhas seres moi gaixiñas. Es maravilloso, faleiche da miña listaxe? Non, Estou a facer unha listaxe de 1000 cousas extraordinarias deste mundo. Non estou seguro, pero creo que quizáis sexa un xenio. Gústasme moito, vouche engadir a miña listaxe. 164. Leire, o can calcetín. Foi un placer falar contigo, pero podo me ir xa? sí. Grazas. Un aplauso. Finalmente, mamá saeu do hospital. Cando volveu a casa, a listaxe xa tiña 8 páxinas e 314 cousas apuntadas. Deixeilla na súa almofada co título Algunhas cousas maravillosas. Nunca me dixo nada do tema, pero sei que a leo, porque correxira toda a ortografía. Non quero que pareza que a miña nai era un monstro, nin que a miña infancia foi miserable, porque non o foi. Tiñamos un piano na cociña. Sentábamos os tres xuntos ao redor do piano e cantábamos soul. Hai unha canción de Ray Charles titulada Drowning My Own Tears, algo así como afogado nas miñas propias vaguas, que mamá cantaba moito. O xeito que ten de cantar a palabra you sempre me emociona. É como se saíse doutra persoa. Recordo que os tres xuntos aubeábamos como lobos. 313. 314. O xeito que ten Ray Charles de cantar a palabra eu. If you don't think you'll be home soon. Esquecínme da listaxe ata que mamá o tentou por segunda vez. Uns 10 anos máis tarde, papá rompeu na metade da nosa clase de química. O mesmo sentimento da comporta abríndose.
o mesmo percorrido en coche ata o hospital, sen nos dicir nada. Como adolescente leveino moito peor. Tiñas emocións a flor de pel. A noite que chegou a casa sentou na mesa da cociña e dixo que de non ser pola pizza de xamón e piña que tiña no estómago cando chegou ao hospital estaría morta. E entón respondinlle: levas 3 semanas tomando antidepresivos e máis un paquete de aspirinas e medio de antihistamínicos. Seguramente estás máis a camín. Se de verdade queres matarte, por que non vas e saltas dunha ponte? No canto de irme incomodado, quedei ali sentado e empecé a meterme comida na boca. Dedicara moito tempo a preparar aquela cea e anosábame vela ali, sentada, desexando estar morta e deixando que todo refriase. Houbo un momento de silencio absoluto, ensordecedor, e entón botouse a rir. Era unha risa tan xenuína que despois dun intre acabei uníndome. Ao final, papá ergueuse e pechouse no seu estudio a escoitar música. Aquela noite non puiden dormir. Púsenme a arranxar a habitación, escollendo que cousas quería guardar e que cousas quería tirar. Estaba a tremer. Pasouvos algunha vez? Que notades que as mans vos tremen e tentades respirar máis fondamente. E estades rodeados de bolsas de lixo de cousas vosas e pensades: estou realmente encabuxado. Coido que estaba moi encabuxado. E entón, nunha caixa debaixo da cama, agochada baixo algúns álbums de cromos, unhas cunchas e uns G.I. Joe, atopei a listaxe. Senteime no chan e empecé a lela. 1. Cando era máis pequeno, xestionara moito mellor aquela mesma situación. Non era tan arrogante, vivía con máis esperanza. Era insenuo, está claro, pero tiña esperanza. Cando rematei de lela, collín un bolígrafo e seguín dende onde a deixara. 315. 316. 317. Star Wars. 318. 319. 320. Facer as paces despois de rifar con alguén. A mañá seguinte senteime aos pés da cama de mamá e linlle a listase. Ela ergueuse e saiu da habitación. Empecé a seguila por toda a casa léndolle partes da listase en voz alta. 516. Gañar algunhas cousas. 517. Ter tanta confianza con alguén como para que comprobe que se quedou brócoli entre os dentes. Durante aqueles días e semanas empecé a deixarlle mensaxes no contestador. Apagaba a radio ou puña mediante do televisor. Pasei moitas horas falando só. 518. Cuando as frases feitas coinciden con feitos da vida real, por exemplo, meterte na bañeira e decatarte de que estás coa auga ao pescozo. 521. Acuático. Empecé a deixar posits por toda a casa. En todo aquilo que me atopaba. No espello do seu lavabo puxen 575. O cinema. E na teteira, 654. Marlon Brando. E na súa cama, 11. 11? A cama. Cada mañá, cando me erguía, atopaba unha chea de posits amarelos na miña porta. Volvíme máis creativo. Empecé a escribir nas caixas de cereais, esculpía palabras directamente nas froitas ou reordeaba os imáns da neveira. 201. Nun cartón de leite. 324. A voz de Nina Simone. Nunha lata de mesillóns en escabeche. O meu objetivo era chegar ás 1000 cousas e non estaba permitido facer trampas. É dicir, as cousas tiñan que ser realmente maravillosas e alentadoras. Non podía haber moitas cousas materiais nin repeticións. Durante meses a listaxe pasou a ser a miña única misión. 761. Decidir que no es demasiado mayor para navegar por las aguas. 823. Nadar esquivo. E a semana antes de ir á universidade, 993. Comer a sobremesa de plato principal. 994. Pedalear en Baixán. Empezou a invadirme o pensamento de que a miña nai xa non quería o meu pai. Afasteino e seguín coa listaxe. 996.
As laranxas moi boas. É bastante común entre os fillos de suicidas que se culpen a si mesmos. 999. Por moito que saibas que non é a túa culpa, non podes evitar sentirte así. Non é xusto, mas é normal. Durante a primeira semana de universidade, enviei a listaxe por correo de maneira anónima. Cando volvín a casa durante as vacacións de Nadal, atopeina no meu escritorio. Ela volvera a pôr dentro do sobre con todo xeitiño. Todavía non sei se a levo ou non, pero sexa como for non parecía que lle cambiase demasiada actitude. Así que a deixei entre as páxinas dun dos meus libros favoritos da infancia e esquecínme dela. Aquel Nadal foi moi tranquilo, extraño. Papá levoume en coche á universidade. Deume unha caixa cos seus vinilos. Queríalle preguntar por que o facía, pero sabía que era mellor non facelo. Na universidade, bueno, era moi tímido. Non socializaba demasiado. Case todo o que facía era escoitar vinilos pechado no meu cuarto. Mesmo lataba clases e seminarios. Pero había unha clase que non perdía nunca, porque o profesor tiña algo especial, algunha cousa que me cativaba. Espero que entendas que te o pida a ti, e que realmente te pareces moito. Poderías subir? Quería que no. Bueno. A ti, importaríache? Veña, un aplauso. Moi ben. A materia ia sobre a novela vitoriana. E centrábase no libro As mágoas do mozo Werther, de Johann Wolfgang von Goethe. O que el facía ao principio da clase era coller un libro e ensinalo así, ben arriba. Entón facía unha pausa dramática moi longa, e cando sentía que conseguira a atención de todo o mundo, daba unha explicadeira moi polo miúdo da novela. Lo que pone. De vista nunha vila alemán. Werther, un nome novo moi sensible. Coñece e enamórase ata a desesperación da doce lote. A primeira gran novela, confesional. As magoas de mozo Werther foi un éxito inmediato e asiña se converteu nunha obra de culto. Con todo, tamén foi moi criticada polo apoio que daba á idea dos suicidio. Perdoe, teño unha pregunta. ¿Cuál? Estásme a dicir que un libro, este libro concretamente, impulsou a xente a se quitar a vida? Sí. E vostede quere que nos leamos ese libro? No. Deixei de ir a clase e empecé a ir á biblioteca. Un aplauso. Na biblioteca lía sobre contaxios sociais, obesidade, divorcio, suicidio. Todos estamos inconscientemente afectados polo comportamento dos nosos iguais. Durante o mes seguinte á morte de Marilyn Monroe por sobredose, o número de suicidios nos Estados Unidos aumentou un 12%. Cada vez que a palabra suicidio aparece nas portadas dos xornais, cada vez que alguén famoso renuncia a vivir, hai un pico de suicidios no mundo. A isto chámaselle efecto Werther, polo protagonista da novela de Goethe. Descubrir isto asustoume moitísimo. Entón, anoseime. Empecei a pensar en como se presentaba o suicidio na televisión, ou nas películas, ou en como se presentaba nos medios de comunicación. Atopei un decálogo que se publicou sobre como os medios de comunicación falan de suicidio de maneira intelixente. É bastante incrible que case nunca se teña en conta, e é moi sinxelo. Non dar miudallos técnicos. Nunca suxerir que un método é rápido, doado, indoloro ou seguro para provocar a morte. Evitar titulares dramáticos, termos como suicidio epidémico ou foco epidémico. Evitar fotografías ou vídeos sensacionalistas. Non publicar notas de suicidio.
non especular sobre a razón ou o motivo, isto é crucial. Non dar razóns simplistas como perder o traballo ou arruinose. Lin o libro As mágoas do mozo Werther. Era unha atrapallada. Vaya, eu non conectei moito con el. Nunca me interesou demasiado o romanticismo. Ou polo menos ata daquela, ata que crucei a mirada coa outra persoa que estaba sempre na biblioteca. Durante semanas sentamos un diante do outro, sen nos dicir nada. Ás veces había contacto visual, pero asiña afastábamos a ollada, como se son los de gasa. Por primeira vez na miña vida entendín as letras das cancións pop. Finalmente, un día reunín o valor suficiente para decirlle hola. ¿Puedes encargar listo? ¿Estás? Perdona, ¿importaría sentarte en otra parte? Aquí, por ejemplo. Ahorita, gracias, disfruta la función. Ahí. Uepa. Perdona, ¿estás ocupado? No. ¿No? Perfecto. Hola. ¿Cómo te llamas? No, ni de broma. La vida real llamábase Leo, ¿vale? ¿Cómo te llamas entonces? Leo. Hola, Leo, un placer. ¿Qué estás a leer? Ay, es que aquí ya se ve. ¿Alguien tiene por ahí algún libro? Estamos en la biblioteca, así que necesitaría un par. No, es atrapallado. ¿Hay libros por ahí? Ay, perfecto. Por aquí, otro. Ay, muchas gracias. Esto sí, no es atrapallada. Perdón, ¿estás alérgico? Abraza a los animales. ¿De qué va? Te lo da igual. Hay animales, ¿no? ¿Casa dos animales? Sí. Pues a verdade é que soa moi ben. Eu estou a ler Apocalipse Z. E é moi bo, De feito, que che parece se cho deixo? Eu podería ler A granja dos animales. Non poderíamos quedar, comentaros. Vais tomar un café ou un té, un zume de naranja. Igual, se te apetece, se crees que sería... Vale. ¡Tiña unha cita! Empezamos a quedar na biblioteca. Intercambiábamos libros e despois quedábamos para comentalos mentres tomábamos un café. Lin cousas que non lería nunca. Un día, Leo devolveume un libro que eu lle deixara, un dos meus libros favoritos da infancia, e díxome unha lectura moi interesante. Unha lectura moi interesante, díxome. Unha lectura moi interesante. Este libro ten algo moi interesante. Este libro ten algo moi interesante. Que quero que leas. Que quero que leas. A ver, escoitar isto sorprendeume moitísimo, porque eu xa lera ese libro. Era eu o que yo deixara. Como son parvo non me decatei de que estaba a falar en código ata que unhas semanas máis tarde abrín o libro e atopei a listaxe. Quería morrer. Nunca lle dixera nada a ninguén sobre a miña nai. Non quería que a xente pensase que mamá era... non sei. E fora de contexto era unha listaxe estúpida e infantil. A idea de que unha listaxe con cousas bonitas podía combater a depresión crónica resultaba vergonzosamente naif. Deume tanta vergoña que a rompín en dúas. Pero entón, vin engadida a letra preciosa doutra persoa.
1000. 1000. Que alguén che deixe libros. 1001. Que alguén de verdad, perdón, que alguén lea de verdade os libros que lle deixas. 1002. Cando descobres algo de alguén que che sorprende, pero que a vez te encaixa totalmente. 1003. Decatarte de que por primeira vez na túa vida alguén ocupa os teus pensamentos cando espertas. Alguén fai que resulte difícil comer, dormir ou concentrarte, e resulta familiar mesmo cando acabas de coñecelo. 1004. Atopar a oportunidade de dicir isto, xa que os dous somos tímidos. E aterrorízanos sobre o rexeitamento, e se non o digo agora nunca vai pasar nada. 1005. Falar dun mesmo en terceira persoa. Teño un consello para calquera persoa que pensase en renunciar a vivir. É moi simple. Non o fagas. As cousas melloran. Pode que non sempre se volvan maravillosas, pero melloran. O que estou a piques de dicir pode ser difícil de entender para algúns de vós, sobre todo para os máis novos. Cando atopei esta nota, era de madrugada. Naquel momento case non había maneira de comunicarse con ninguén despois de medianoite. Non todo o mundo tiña teléfono móvil e non existía Facebook nin WhatsApp. Este mundo chamábase 1998. Así que non podía facer máis nada que sentar e mirar o que Leo escribía durante 3 horas. Finalmente continuei dende onde ela deixara. 1006. As sorpresas. 1007. O feito de que ás veces hai unha canción que expresa perfectamente o que sentes. Dalle. Vale. Ocorre unha cousa. Esperad un segundinho. Esta. Hola, escoitase? Vale, imos cambiar un poquinho a dinámica. Ahora, cando digo o número, en vez de dicir a entrada, simplemente ides levantar a man. Entón, achégome e a dicides a través do micro, vale? 1008. 1008, aí. Bailar só na casa. 1009. Bailar en público sen ningún 1010. Ler algunha cousa que expresa perfectamente o que sentes cando ti non atopabas as palabras. Pasei a noite escribindo. Quería chegar ás 2000 cousas. E cando saí o sol, ainda escribía. 1654. Había tantas cousas que me daban fambras nas mans. 1857. preparar unha declaración de amor. Sou o espectador e eu ainda escribía. E seguín. 2001. 2001. Aí. As adaptacións cinematográficas que son mellores que o libro original. 2002. Ver como coño crees cando as formas están a besarse, cruzar a mirada e compartir esa pequena victoria. E seguín. 2003. A canción Moon Up de Curtis Mayfield con ese maravilloso show de batería. A mañá seguinte, collín a listaxe e corrín cara a biblioteca. E Leo e eu picámonos por primeira vez. Desde aquel momento pasamos cada segundo xuntos. Empecé a escribir novas entradas cada día como agasallo para Leo. 2390. A xente que canta fatal, pero non sabe o que dá igual. Escribir páxinas e páxinas. 4997. Agasallos que querías pero que non pedías. Mirase onde mirase, todo o que pensaba. 9993.
9.995. 9.997. 10.000. Despertar tarde, abrir a quien quiere. ¡Dalle caña! Moi ben, este é o de batería do que vos falaba. Xa sei o que estades a pensar, só parece unha chea de tambores soando ben. Pero esperad, estades a piques de ouvir? ¡Bongos! Vale, non estades a conectar con isto da maneira que previra. Non pasa nada, vou tentar ser un poquinho máis interactivo. Levantade todos a man dereita. Todos a man dereita arriba. Bongos, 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 bongos. Corta, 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 corta. Isto foi un erro. É bastante máis difícil do que pensaba. A miña nai, a ela pasáballe isto. Entusiasmábase. Tiña altibaixos. Cando era pequeno non é que fose moi tímido nin moi pensativo, pero a felicidade asustábame, porque normalmente viña seguida de xa sabedes. Todo isto era moi novo para min. Nunca me sentín así, na miña vida nunca. Algúns estudos demostran que os nenos con nais depresivas reaccionan con máis intensidade a situacións que se escapan do seu control. Pero o risco real, o que me preocupou toda a vida, foi que un día me erguese, me sentise tan tristeiro como a miña nai e se me dese por facer o mesmo. Porque detrás daquela indignación e incomprensión que sentía, agochábase unha profunda empatía cara aqueles que xa non queren seguir vivindo. Leo levei a coñecer os meus pais. Estiveron increíbles, maravillosos, fantásticos. Foi horrible. Fixeron que parecese que se aserara toda a miña infancia. Papá fixo lasaña e puso discos de Cap Calloway. Mamá non parou de rir e ata contou a historia de como en Exipto lle rompeu o nariz un mozo. Bebemos algunhas botellas de viño e cantamos cancións co piano da cociña. Mamá sempre adoitaba cantar primeiro. E cantou Ray Charles. It brings a tear into my heart when I begin to realize I cried so much since you've been gone. I guess I'm drowning by your tears. Papá normalmente non cantaba, pero aquela noite sí que o fixo. Nunca lle vin facer unha cousa así. Cantou. That's life. That's what all the people say. You're riding high, neighbor. Shut down in me. E tamén now the end is near, so
sou demasiado nasal. E de xeito bastante increíble, wake me up before you go, leave me hanging on like a yo-yo. Que pensade que naquela época acababa de sair. Leo cantou a última canción da noite, unha que eu non coñecía, Some Things Last a Long Time, de Daniel Johnston. É unha das cancións máis bonitas que escoitei nunca. Despois de cantalas, a ninguén a podía superar. Your picture is still on my wall, on my wall. Some things last a long time. Some things last a long time. Co estímulo de Leo, a listaxe creceu. 123.321. Os palíndromos. A xente preguntaba se podía lela, fotocopiala, engadir cousas. A listaxe engadíronse garabatos, signos de exclamación, asteriscos, partes subliñadas, notas ao pé e correccións. A estas alturas xa abarcáramos todo xenérico universal. As entradas volvéronse máis específicas. 253.263. A sensación de calma cando pasas por unha situación horrible e non te decatas hasta que te decatas que non podes facer. Leo e máis eu casamos. Un ano despois de rematar a universidade. Despois da cerimonia fomos de lúa de mel a Lanzarote. Que paisaxes marcianas. Estábamos tan contentos, fixo sol todos os días. Mudámonos a Barcelona. Conseguimos un traballo, unha conta corrente conxunta, un coche, un gato que sempre comía crema hidratante. Chamábamoslle Cifu por Cifuentes. Conseguimos unha rutina. Cada vez víámonos menos. Estábamos cansos. Rifábamos sobre diñeiro, sobre se preferíamos vivir na cidade ou no campo, sobre se ter fillos ou non. Tivemos unha retesía en particular. Leo propúxome que falase con alguén, un profesional. Eu enfadeime tanto. Sabía perfectamente o que era depresión e sabía que eu estaba ben. Tiñamos un estudio na casa e adoitaba pasarme horas pechado nel, escoitando discos de vinilo e lendo as contraportadas. Sempre me fascinaron as vidas dos outros, os problemas e as torturas por os que pasaron os músicos. Xenios torturados. Weldon Irvine, Albert Tyler, Ronnie Singer, todos músicos increíbles. Todos se suicidaron. Estaba tan contento de ser unha persoa normal. Leo díxome que me estaba illando, que me estaba apalancando. Recomendoume seguir coa listaxe, pero cada vez gustábame máis atopar novas cousas que engadir. 826.978. 826.978. 826.978. A listaxe rematou cando faltaban 173.022 entradas para chegar a 1 millón. Estaba rematada, así que a puxen en caixas e tirei no lixo. Quedei sentado no meu cuarto mentres Leo facía as maletas. Axudeina a levar as súas cousas fora. Quedei quieto na porta de entrada mentre subía o coche. O motor estaba aceso. E foise. Esa horrible sensación de cando rompes algo
e non podes arranxalo. A comporta abríndose, loitar, fuxir ou quedar tan quieto como poidas. Hai bastante tempo que me sinto así. Leo deixoume unha nota explicándome na contraportada dun disco de Daniel Johnston, explicándome que me quería e que podíamos volver a tentar cando estivese preparado, pero non atopei a nota ata 7 anos máis tarde. Quizáis ela tiña razón, quizáis non fora doado vivir conmigo, quererme, pero non quería que fose ela quen mo dixera. Quería escoitalo na boca de outra persoa. Por iso, a noite que atopei a nota tomei unha decisión. Sí, necesitaba axuda, falar con alguén. E anoteime nun grupo terapéutico. Hola a todos. Hola. Esta é a miña primeira sesión. Bueno, a min cústame moito falar das cousas, sobre todo das cousas das que é difícil falar. Cando era máis novo dábaseme mellor sentir felicidade, ser feliz, ser adulto, ser consciente dos problemas do mundo, das complexidades, as tragedias, as decepcións. Non estou seguro de ser capaz de ser feliz. Simplemente non se me dá moi ben. Axúdame bastante saber que hai máis xente que pensa o mesmo. Non é fácil ser feliz. Eu fixen unha listaxe de 1000 cousas extraordinarias deste mundo, que ao final foron bastantes máis. Empecé a escribila como agasallo para a miña nai. É unha moi longa historia. A listaxe... Bueno, de feito, un momento, teño aquí. Pesa. Tireina ao lixo, pero a miña parella de entón rescatouna e deixoume unha nota explicándome na contraportada dun disco de Daniel Johnston. Ben, en realidade non fai falta que vos explique todos os miudallos. Arrincar papel empapelado dun anaco de parede que aínda estaba intacto. Os anciáns que se collen da man. Se vivides unha vida moi longa e chegades ao final sen sentirvos terriblemente deprimidos ningunha soa vez, o máis probable é que non estivese desatentos. Non estive en Preto a última vez. Estaba na Australia por traballo e cando recibín a chamada estaba na praia. Papá tampouco estaba. Ao parecer, un veciño queixouse do fume que saía do garaxe. Ao final a policía forzou a porta e entrou. Unha mangueira a través do portelo do condutor. Había unha nota e un lápis na porta do copiloto, pero non había nada escrito. Sorprendeume moito. Mamá odiaba conducir. Tiña mala circulación e sempre se queixaba dos seus nocellos cando facía viaxes longas. Din que é unha maneira moi masculina de decidir morrer, pero non sei que quere dicir isto. Levei a papá ao funeral en coche. Sentamos en silencio. Fumou coa xanela baixada. Axudeino coa garabata. Despois da cerimonia, de falar con familiares, amigos e coñecidos da miña nai, decateime de como a listaxe cambiara a miña forma de ver o mundo. 31. 45. Darse unha aperta. Os 577. petiscos. 1092. Unha conversa. A listaxe non a freou. Non a salvou, evidentemente non. Leo envioume unha mensaxe.
gustou moito. Chámame en calquera momento. Encantaréame ouvir a tua voz. Quérote, por certo, outro día ouvín que Beyoncé está emparentada con Gustav Mahler. Pensei que era un feito digno de incluir na tua listaxe, realmente extraordinario. Muchas gracias. Estiven con papá durante uns meses despois do funeral. Pasábamos os días lendo, ou camiñando, ou escoitando música. Ele sempre adormecía na súa butaca e eu sentaba no escritorio e pasaba a listaxe a computador dende o principio. Oxeado. Foi un traballón. Moitas noites sen dormir. Cando cheguei ao final, continuei dende onde a deixara. 826.978. O feito de que Beyoncé sexa descendente afastada de Gustav Mahler. Acabeina. Imprimina e deixeilla na cadeira de brazos de papá. Nunca me dixo nada directamente, pero cando falamos por teléfono unhas semanas despois comentoume: grazas. Grazas. Por qué? No. Cando falei con papá por teléfono comentoume grazas. E dixo, quérote. E eu dixenlle que os sentimentalismos non lle pegaban nada. 999.997. 999.998. As cancións inaxeitadas que soan en momentos emotivos. 999.999. Acabar unha tarea. 1.000.000. Escoitar un disco de vinilo por primeira vez. Viralo nas túas mans. Polo no prato. Colocar agulla. Escoitar o leve rensido que fai a agulla metálica antes de que o sonido da música comece. Sentar e escoitalo mentres les as anotacións da contraportada. Moitas gracias. It's like he